A miña primeira lembranza é a temporada de Charlie Bell. Recordo que levaba unha libretiña para anotar os puntos que metía en cada partido. Tivo varios partidos de 30 e 40 e pico puntos. E aí é cando, dende pequeniño xa, eu non iba a ludoteca ni nada, víame os partidos, e esa é a temporada de Charlie Bell. Quizáis sexa, ainda que o final foi un pouco dramático, a viaxe a Cáceres da Final Four en 2008, na que viaxei con meus pais e todos os integrantes das peñas en varios buses. Bueno, unha experiencia fantástica. Os anos escuros da LEB, en concreto, ver o Pazo con esas lonas, no? Que foi, bueno, pois, unha imaxe moi triste do que é o Breogán en comparación coa actualidade. O Breogán é unha maneira, non, de axendar a miña vida, porque todos os meus plans xiran alrededor de cando son os partidos do Breogán e as miñas viaxes, quizáis, tamén de onde xoga o Breogán. O que espero e o que agardo que manteña esta masa social é que nalgún momento poidamos loitar por algún título importante, ben sexa pois unha BCL, unha Copa do Rei.